pura lá máxica. Ola amigos, hoxe vai de dous fíos de lá, este por unha banda e pola outra este outro. O truco que vou facer consiste en conseguir que os dous, coa axuda das inefables palabras máxicas oink, oink, se convertan pura e sinxelamente nun único fío de lá. Como é que foi? Iso ímolo ver agora. Para facer o truco só precisamos un fío de lá. O fío de lá que consigades terá que ser algo grosso, para que o poidades esfiañar un pouco polo medio, tal e como fago eu agora. Logo, enrolades ben os dous fianchos ata que semellen os cabos de dous fíos. Así, cando pincedes a xuntura co polgar e o índice, todos crerán que o que tedes collido son dous fíos de lá. Só vos restará disimular esta parte do fío na man, agochándoa dentro dun puño e tirar deste extremo e deste outro con forza para que se recompoña o fío que medio desfixestes. Agora o truco está nas vosas mans.